O Pazo de Goiáns acollerá o vindeiro martes 27 deste mes de setembro o primeiro encontro de profesionais da xestión cultural de Galicia. A actividade está organizada pola Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, en colaboración co propio Concello e a Deputación da Coruña. Nós apostamos moi fuerte pola cultura, queremos que é fundamental, así como a educación é algo fundamental nas nosas vidas. Creo que todos debemos de poder participar de ter esa oportunidade ao alcance da man. Por eso creemos que esta oportunidade de seguir aprendendo, de seguir adaptándonos e de seguir traballando en prol da cultura para o noso Concello é importantísimo. A xornada contará con diversos faladoiros que versarán sobre a propia asociación, a situación actual do sector e tamén obradoiros de exemplos prácticos para o desenvolvemento do traballo. É un encontro, como eu dicía, de análise e de reflexión e que tamén intentamos poñer en valor enfatizar as liñas de traballo que estamos a facer na asociación, que xa levamos anos traballando no eido das boas prácticas, da profesionalización. E nos últimos anos estamos tamén a traballar e temos aí, digamos que, dúas ferramentas publicadas no eido das boas prácticas da xestión cultural, un dedicado á xestión cultural nos espectáculos ao vivo, musicais, escénicos, etc. E outro máis recente que, a verdade é que viu a luz hai moi poquinho tempo, que ainda estamos nunha fase de presentación que está dedicada ás artes visuais. A xornada está destinada para profesionais do sector cultural, tanto que traballan no sector público como no sector privado, así como aberta tanto como a estudantes que teñan interese en formarse ou especializarse en xestión cultural ou persoas que estén desempregadas e tamén que irán ampliar os seus estudos ou coñecementos neste eido. Aínda que a entrada é gratuita, compre inscribirse previamente, xa que a capacidade é limitada. Para máis información e inscricións, os interesados poden consultar a web de xestoresculturais.gal.